Vamos facer unhas empanadillas. Para empezar, primeiro, bótanse 2 vasos. 2 vasos. Vasos de agua templada. Bueno. Despois bótase unha cucharadinha pequena de sal. De sal. Mexas un pouquinho. E despois bótase así máis ou menos como medio quilo de fariña ou así. Ainda ten bastante, pero bueno. Reméxase. Así aquí agora na masa botolle 2 ovos. Aquí así simplemente 2 ovos, así. 2 ovos. Xa está. Agora reméxase ben. Vale. Bueno, agora cortamos un pouco de levadura. Esta levadura comprase na panadería, levadura de pan. Compras nas panaderías. Botase unha pouquinha así. Así. Unha pouquinha, depende, non fai falta moito. A ver. Así unha pouquinha de levadura. Que vede. Entonces reméxase. Remexas así. E agora vais botando máis fariña hasta que a masa sea. Hasta que a masa sea espesa. Pode-se incluso botar así, non sei, botase así, hasta que a masa sea espesa. Sobre medio quilo, non? Sí, máis ou menos. Depende da cantidade, pero remexes así ben, hasta que se poña a masa ben feita. Bueno, isto, a fariña, esta, claro, esta castea que se separa así do molde, do bol este, é cando se despois quita, que se separe, esta que ten que estar algo dura, pero non moi dura, que se separe, vai se añadindo a fariña hasta que se vexa máis ou menos. E despois bótase, así que se separa, xa que está un pouquinho dura, bótase así un pouquinho de fariña así, nunha mesa, e dáselle a volta aquí. E despois, xa cando xa que mareada así un pouquinho coas maus, así. Entonces nesta masa canta fariña che levou? Nesta masa levou 1 quilo. Con 2 vasos de agua, non sabes, levou 1 quilo de fariña. E agora ainda se vai añadindo así para que non se pegue as mãos. Pouquinho de fariña. Para que non se pegue as mãos. Ten que ser un pouquinho dura, pero non moi dura. Así, máis ou menos unha masiña. Isto xa se vai vendo, máis ou menos. Se vendo. Agora mareo así un pouquinho e xa está. Poño así e poño nun plato. E poño así nun plato, porque teño fariña para que non se pegue, así, e poño así nun plato. E pago a cruz, e que le vede, e queda así reposando media hora. Bueno, agora fixemos aquí a carne para empanada. Pode ser carne picada, pode ser carne
tal, pode ser de polo que ser, do bonito. Agora, Mentres leveda a masa. mentres leveda a masa, mentres levou a masa, como media hora, agora facemos isto, facemos a carne, botamos aquí 2 pimientos verdes, e un rojo, ou eso, que se queira, así, e botamos unha cebola picada tamén, é bastante grande, pero bueno, unha cebola picada, e fritas tudo aquí, así aquí, botase así, fritas un pouco, cotase un pouco despois de, bueno, se frita un pouco, así, despois ao que estea frita, botase un pouco de salsa de tomate. Temos a carne frita, a cebola, a pimienta, podemos botar aquí un chorrillo de azafrán na salsa de tomate natural. Tomate natural. Agora, botamos ya aquí na carne. Cada é pouco, botamos máis, pero bueno. Botamos aquí na salsa, a salsa, na carne. Estamos aquí na carne. E agora estamos aquí unhas aliñas de sal. Unhas aliñas de sal. Unhas aliñas de sal. Aliñas de sal na carne. Bueno, para un pouquinho de pimienta. Pimienta negra. Para que piquen como os mexicanos. A ver, están ben, están ben. A ver. Agora remexas un pouco. Ai, que queima xa. E xa está, a facer as empanadillas. Bueno, cortamos a masa en trociños. Así en trociños. E agora, pois co rodillo, esténdese. Esténdese así. E xa vale. A ver, agora botarlle a cosa. Botarlle a carne. Así. Así, agora. Doblar así. Cortamos así os picos. E con tenedor. Tenedor, facémoslle así. Así, ves? E facémoslle así, co tenedor uns pinchiños. Así. E así. A forma. Agora temos empanadillas aquí feitas. Metemos aquí neste molde, con fariña por baixo. E agora untámoslle, batemos un ovo e untámoslo así. Untámoslo así por riba. Así, untadillo, con pincel, untadinho, untadinho, así con pincelinho untado, todas así untadinhas. Uma pequena canção ao mesmo tempo. Isso não é. Canta a ti. Não sabem os cozinheiros. Essa está. Esa está. Agora, métense ao forno a 160 grados. Centígrados. A 160 grados. Métese aí ao forno. Como 20 minutos ou 25, máis ou menos. Bueno, aquí están as empanadillas, despois de estar no forno, de 20 a 30 minutos, cocéndose. E xa listas para comer. Así quedan.
listas para comer. Adiós.